Cando falamos de conxuntos megalíticos, a nosa mente viaxe axiña máis aló do noso mar, as Illas Británicas. Porque a cultura celta, a mesma que levantou os menires para tentar crear unha especie de acupuntura da terra, dirixiu durante séculos, en terras como Irlanda ou Escocia, tanto a política como a espiritualidade. En conxuntos como este, Croft Moraig, con máis de 5.000 anos de antigüidade, os homes de poder, os sacerdotes da relixión druídica, tentaron convocar as enerxías que supostamente se condensaban nestes puntos. A súa intención non era únicamente descubrir o lugar onde situar o seu templo, ou onde adorar os seus deuses. Tamén querían utilizar as enerxías para convocar e dominar toda a súa forza. Eles chamábanas as serpes da terra, que percorrían o subsolo para condensarse en puntos moi determinados, que soamente o sacerdote estaba capacitado para localizar. E unha vez localizado en clave e colocados os menires, aquí non só se celebraban as principais festividades, sempre ligadas a fenómenos astronómicos como solsticios ou equinoccios. Nun tempo no que o Imperio Romano dominaba o mundo, grandes historiadores como Publio Tácito Cornelio chegou a dicir que en antigos templos como este, o druida, dando renda solta a súa relixión pagá e as súas crenzas bárbaras, sacrificaba a seres humanos abrindo o seu abdome no corazón do círculo de pedras, para, textualmente, contemplar o futuro nas entrañas palpitantes dos homes. Pero a cultura megalítica non é patrimonio exclusivo das verdes terras de Irlanda ou Escocia. No período calcolítico, fai máis de 5.000 anos, o home, que xa tiña o estómago cheo gracias á caza e incipiente agricultura, empezou a pensar en adorar os seus deuses, na trascendencia, en que habería, se que había algo, máis aló desta vida. Porque mesmo aínda, cando tivesen a certeza de que aquí non terminaba todo, un erro podería facer que a súa eternidade se encamiñase cara a un lugar escuro, a casa dos condenados. Esas dúbidas xeráronlles unha enorme angustia. Por iso, seguindo crenzas dun tempo quen sabe se máis antigo, e ata a chegada dos novos deuses, buscaron lugares onde situar os seus conxuntos sagrados, case todos cunha clara función funeraria, sempre orientados ao leste, a saída do sol, que en momentos moi puntuais do ano incidía, cos seus raios, no interior das cámaras do sepulcro. Todo estaba medido, porque para activar a maxia destes lugares era necesario que cada pedra estivese colocada no sitio que lle correspondía. Non había marxe para improvisación, porque diso dependía a vida eterna. E que así ordenaba o druida, o chamán, o home de poder ao que todos crían e seguían, porque xa demostrara, precisamente, que era capaz de manexear e dominar o poder das forzas ocultas. Por iso eran tan queridos como temidos. Pero os conxuntos megalíticos non só foron construídos cunha finalidade funeraria, ou polo menos non só para iso. En Menorca atopamos unhas formacións distintas, extrañas e espectaculares. Apareceron no arquipélago balear a finais do segundo milenio antes de Cristo e pertencen á cultura talayótica, sen dúbida unha das máis fascinantes de cantas xurdiron no ámbito mediterráneo miles de anos atrás. O seu nome deriva dos talayots, unha especie de torres con forma cónica, cuxa función continúa hoxe en día sendo un misterio para os arqueólogos. Só en Menorca é posible atopar ao redor de 1.500 xacementos da época prehistórica. Pero para que foron levantados? Cal é o motivo de tanto esforzo?
En 1593, Joan Vinimelis, historiador mallorquino, escribiu sobre estes monumentos emblemáticos da prehistoria menorquina, dándolles a función de altar para realizar sacrificios en momentos puntuais do ano, como xa dixemos anteriormente, coincidindo con datas clave marcadas por fenómenos astronómicos. Non é extraño que así o pensase, xa que en diferentes conxuntos arqueolóxicos das Baleares atopáronse cerámicas e figuras alusivas á deusa Tanit, unha divinidade a que, por exemplo, na lendaria Cartago, realizábanselle ofrendas humanas. Para iso colocaban aos bebés entre os seus brazos estendidos, para despois acender un lume aos seus pés, e deste xeito consumar o sacrificio, nunha escena que seguro houbo de ser terrible. Ao tempo que crecía o interese e a fascinación por parte de arqueólogos e historiadores, o folclore ia consolidando no imaginario popular a idea de que as colosais construccións da illa eran obra, nin máis nin menos, que dunha mítica raza de xigantes que en tempos antigos habitou estas terras. O interese xeral fixo que a literatura sobre o tema aumentase considerablemente durante o século XIX, aínda que non foi ata inicios da década dos anos 30 do século XX cando os monumentos prehistóricos foron escavados. E aínda así, a pesar dos séculos transcorridos e aos estudios feitos por algunhas das mentes máis destacadas da arqueoloxía, as construccións megalíticas de Baleares continúan sendo un delicioso misterio difícil de interpretar. Esta especie de coiraza de tartaruga de proporcións descomunais esconde un dos enigmas máis fascinantes do pasado, ou máis ben podería ser unha importante clave para desvelalo. Este conxunto megalítico atópase no sur de España, na localidade onubense de Trigueros, é coñecido como Dolmen de Soto. Os arqueólogos que estudaron este xacemento concluíron que está formado por menires procedentes doutro xacemento anterior, seguramente un conxunto circular que estaba a intemperie. As súas pedras foron reutilizadas para crear esta cova artificial. E sábese que foi así porque as súas paredes están adornadas con gravados dese tempo, con buracos que furan a pedra debuxando constelacións do ceo de fai 5 milenios. Agora ben, a pregunta é evidente. Quen levantou este conxunto megalítico anterior? Foi o pobo precursor da posterior cultura megalítica? Trátase dunha civilización descoñecida? Para arqueólogos como Claudio Lozano, non hai dúbida de que é así, e de que probablemente nos atopemos ante esa civilización real que dá orixe ao mito máis grande xamais construído, o da Atlántida. E agora sí regresamos ao Neolítico galego, cando os habitantes de Galicia enterraron os seus mortos en dolmens e menires, co fin de lograr a trascendencia ao máis aló. Os séculos fixeron que estas construccións foran atribuídas a seres fantásticos, sendo utilizadas con fins máxicos. Os dolmens son construccións funerarias. En realidad, o dolmen é o nome que recibe a cámara de grandes pedras que está sempre ou estaba cuberta por un túmulo de pedras, un túmulo coberto de ervas, por eso en Galicia, pola forma que teñen, se chama mamos, non? Pola forma redondeada. Non? E son construccións funerarias. No caso de Galicia non se conservan os restos orgánicos, por as características do chan, o sea, que supoñemos que son construccións funerarias seguramente incluso de enterramentos colectivos, máis que nada por comparación co resto do que se coñece dese mundo chamado megalítico, non? Por estar feito con grandes pedras as construccións. Os menires xa non está tan claro, está claro que son pedras fincadas, non? Na terra de un tamaño, unha forma alargada e de un tamaño relativamente grande. O que xa non está tan claro cal sería a súa función. Eso sí que non está. En Galicia, ademais, recoñecidos hai un par de menires, 3 como moito, e a súa función non está clara en absoluto. Os gravados dos megalitos galegos parecen aludir, segundo os expertos, a existencia de portas,
a través das cales os sacerdotes procuraban contactar cos espíritus e con outras entidades sobrenaturais. Na cultura popular galega, os dolmens, os menires e calquera construcción antigua están atribuídas a unos seres míticos que se repiten en prácticamente toda a xeografía galega, que son os mouros, uns personaxes que nada teñen que ver co mundo árabe, senón cunha raza de seres míticos que dominaban a feiticería, que eran capaces de guardar grandes tesouros e tiñan unha grande estatura e incluso unha pel de cor un pouco oscura. Se ven os túmulos son construcións que arrancan no Neolítico e duran, bueno, hasta a edad do cobre e bronce. No caso da tradición popular, é dicir, na cultura campesina galega, se adxudican a uns seres míticos que foron os que construíron eses grandes conxuntos de pedra tapado por un túmulo, que serían basicamente os mouros. Se poden chamar de varias maneiras, se chaman tamén xentiles ás veces, pero o nome máis estendido en Galicia é mouros. Foron os que os fixeron e ademais en moitos casos aínda viven ali. E neses mámoas conservan pois os seus supostos tesouros de ouro, que é o que fai que realmente prácticamente todos estean violados buscando precisamente ese ouro encantado. O que pasa é que o ouro está encantado, non é tan fácil de conseguir, pode ser realmente peligroso. Si hai unha especialidade que son as mouras. As mouras, en concreto, hai un relato concreto que fala de que as grandes pedras que cubren os dólmenes as traían as mouras, mentras viñan fiando polo aire, fiando nunha roca polo aire, traían a gran pedra da cuberta ensartada no dedo pequeno, en algún momento deixaron caer e ali se quedou feito o túmulo, o amán. Os menires permanecen erguidos desde hai máis de 5.000 anos, tempo suficiente como para crear todo un feixe de crenzas ao seu redor, vinculadas ao dominio do clima ou a seres de procedencia sobrenatural. O xornalista francés Louis Charpentier era un gran defensor de que os menires eran como liñas de acupuntura que ordenaban as liñas telúricas da Terra. De feito, no seu libro Os Xigantes e a súa orixe, fala de que varios casos ocurridos no norte de África, en Francia, onde a presencia de menires favorecía aos agricultores e aínda que a eles, nas súas leiras, molestáballes a esa gran pedra fincada, pois deixábana porque favorecía a humidade e o crecimento da terra. Charpentier falaba de que estes monumentos megalíticos foron en realidade construídos por unha civilización xa desaparecida de seres moi altos que estuvieron presentes en todo o planeta. Hai investigadores que pensan que os menires son unha especie de agullas de acupuntura do planeta Terra, colocadas por unha antiga civilización para manter o equilibrio das forzas telúricas do noso planeta. Pero que son esas forzas telúricas? Segundo os estudosos, as forzas telúricas serían unha especie de radiacións que emanan da Terra e que nalgúns lugares son positivas para a nosa saúde, pero noutros lugares son moi negativas. Todos os povos tradicionais da Terra coñecían a existencia destas forzas telúricas, que chamaban de diferentes formas: veas do dragón, portas do ben e do mal, portas de diaños e de anxios, etc. Por iso, igual que na acupuntura, que ese método tan extendido da medicina tradicional chinesa, as agullas serven para activar os meridianos enerxéticos do paciente, os menires servirían para activar os meridianos enerxéticos do planeta Terra. De feito, aínda hoxe en día hai agricultores que non queren retirar os menires dos seus campos, porque pensan que se os retiran, os seus campos perderán toda a súa fertilidade. Tal é a convicción popular de que as pedras ergueitas regulan o clima, que en algúns lugares ideáronse sistemas para controlar a vontade que chova ou faga sol. Os coñecidos como Santos de Tomonde son un bo exemplo. Os Santos de Tomonde son un conxunto de pedras amontonadas, unha especie de menir de cachote que se utilizaba para
regular el clima, es decir, variaba su altura segundo se interesaba que chovera ou que saíra o sol. Non teñen nada que ver cos santos católicos, levan ese nome, pero non están atribuídos a ningún santo do santoral, senón que son unhas estructuras de pedra. Hai dúas, unha ten forma de cono, é a femia, e outra ten forma de cruz, é o macho. E segundo interesaba que saíra o sol ou que chovese, se levantaban, se amontonaban máis pedras para levar a súa altura e así conseguir o efecto desexado. Estas estructuras, que dende hai décadas que están intactas, podían alcanzar hasta 3 metros de altura. O feito de mover pedras sagradas facilitaba en numerosos puntos de Galicia que quen o facía lograse controlar o clima. Na Serra de Avión se utilizaban para este fin unhas grandes pedras coñecidas como a touza e o touzo, símbolos do femenino e do masculino. Vou vos contar unha historia realmente sorprendente. A xente penso que nin a pode imaginar. Porque se digo que ata hai unhas décadas, a finais do século pasado, que como quen dice foi onte, había unhas pedras gigantescas preto de Porriño, preto de Mondariz, no alto da Serra de Avión e de un santuario que lle chaman a Sestosa, que son un macho en forma de cilindro e unha femia en forma de cono. O macho tería aproximadamente, me diría como a min, ou pouco menos, un 80, un 85. O diámetro, pois, tería como un 40 metros. E esa pedra enorme, que pesaba unha tonelada. Viñan 15 ou 20 homes dos lugares máis cercanos, ataban a pedra e levábana a un río onde a botaban. E sorprendentemente comezaba a chover. E cando xa os campos estaban saturados de auga, entón, para que o gran madurase, levantaban ese pedrusco, levábano a onde estaba e fincábano preto da femia. Entón, señores, saía o sol, chegaba o verán e os frutos maduraban. Esquézanse ustedes dos homes do tempo, das mulleres do tempo. Non había televisión, non había radio. Estamos falando mellor que isto viña de hai 2000 anos, como menos. E perdurou, ata que un día dixeron: si estas pedras teñen esa facultad de facer chover, de que saia o sol, deben ser un tesoro, e o tesoro debe estar dentro. Por lo tanto, imos de por dinamita a ver se recuperamos o que debe estar dentro, que será ouro, porque non pode ser outra cousa. E así foi como lle puxeron dinamita ao macho e á femia. O macho agora son 2 cilindros cortados por la mitad malamente, e a femia, que sempre estivo estática no mesmo lugar esperando polo seu marido, son 4 anacos de pedra, os que a última vez que estuven ali axudei a montar para que formara outra vez o polo que sempre tivo e que uns desalmados, uns ignorantes, uns non sei que, reventaron para nada, porque dentro das pedras non había nada. O poder das pedras era o que elas tiñan per si. E agora ven unha pregunta retórica, nunha mente racional.
nunha mente científica non cabe supor que as pedras tivesen poderes extraordinarios. Mas, se non fixeran chover, se non fixeran sair o sol, para que o traballo de movelas? Para que o traballo de facelas? Para que? E eu non respondo. Que cada un pense o que queira. Estas bellas pedras seguen encerrando un coñecemento máxico, cuxo poder séguese invocando nos nosos días.